Acompañado do patrón maior, Daniel Formoso, o conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitaba a lonxa para coñecer de primeira man os investimentos realizados ao abeiro da convocatoria de axudas para equipamentos portuarios do pasado ano 2024. O Pósito Muradán acolleuse a esta liña de subvencións de mar, o que lle permitiu poder adquirir novo material moi necesario no traballo diario da rula, como é o caso dunha carretilla elevadora, unha nova máquina de xeo, novos equipos de pesaxe, mesas e palets para a clasificación e exposición do produto, así como unha fregadora aspiradora, todo por un importe total de máis de 360.000 euros. Estamos a levar adiante unha serie de inversións en todas as nosas cofradías, baixo unha liña de inversións en infraestructuras portuarias, e baixo esa liña foron cerca de 50 proxectos os que se aprobaron este ano 2024. Proxectos que ao final o que buscan e o que conseguimos con eles é mellorar as condicións de traballo da nosa xente, das nosas cofradías, mellorar tamén a trazabilidade dos nosos produtos, dos produtos que poñemos no mercado. Bueno, son inversións que eu creo que son positivas para o sector e tamén, como non, para o consumidor. Os produtos que estamos continuamente a presentar no noso mercado son produtos de excelente calidad, produtos que veñen do mar de Galicia e en ese sentido non podemos baixar a guardia. Todos sabemos, as confradías dependemos moito da Consellería, estamos pasando uns momentos bastante críticos, tanto no marisqueo como en todo. Entonces, gracias á Consellería que están aí, sempre nos botan unha man. Sábese que calquera cousa, o mantenimiento tanto das lonjas como de todos os aparatos, das carretillas e todo o que temos, sempre teñen un mantenimiento, sempre se acaban, entón realmente sempre necesitamos axudas. Entón estamos agradecidos que nos dean as axudas. Alfonso Villares aproveitou a visita á localidade para anunciar que o goberno galego dará continuidade a estas axudas, coa publicación dunha nova convocatoria ao longo deste mes de xaneiro, por valor duns 9 millóns de euros. Agora, en este mes de xaneiro tamén se levará adiante a presentación da nova liña de axudas por un total de 9 millóns de euros que se van a ofertar para este ano no que estamos e, polo tanto, bueno, en esta liña de seguir traballando de man do sector, eu creo que é a mellor forma de traballar, a mellor forma tamén de seguir avanzando como eu creo que o estamos a facer desde o sector do mar de Galicia.